Tan só un ano despois de comezar a adestrar co Club de Remo de Cabo de Cruz, Carolina Castro vende facerse coa medalla de bronce no Campeonato Nacional de Remo Ergómetro disputado o pasado mes en Murcia. O Concello de Lousame quixo recoñecer o mérito desta veciña da parroquia de Tállara, que forma parte dun equipo adestrado por Gustavo Vázquez xunto con varios compañeiros da Asociación Amigos. Sinto-me unha lousamiana orgullosa de acadar o que acadei e, por suposto, son estou moi agradecida ao Concello de Lousame por esta homenaxe e, por suposto, darlles grazas a todos por facerme esta homenaxe. O Salón de Plenos de Lousame quedou pequeno para acoller os numerosos veciños, amigos, familiares e compañeiros que quixeron render homenaxe a Carolina polo seu esforzo e capacidade de superación. Creo que eres un exemplo no que moita xente, moitos veciños se deben mirar. Creo que todo o Concello, todos os teus veciños e, por suposto, sei que toda a tua familia ten que estar orgullosa de ti, porque creo que eres un exemplo a seguir. E isto que acabas de acadar ahora recentemente é unha mostra máis, vale? Desa traxectoria vital que che tocou vivir e que afrontastes con toda a valentía do mundo, porque creo que hai que ser moi valente para facer o que faz, para transmitir a alegría que transmites e para non parar, porque ao final o que faz é non parar, seguir para adiante. Sexa o obstáculo que sexa, te enfrentas a él, o saltas, o superas e sigues. Durante o acto, a concelleira de Deportes fixolle entrega dunha insignia co escudo do Concello para que siga levando o nome de Lousame ao máis alto.